O Tribunal Supremo Español estableceu no ano 2006 que a reduccións de condena por beneficios penitenciarios de terroristas e delincuentes con delitos de sangue especialmente graves non se podían aplicar sobre o tope máximo de estanza en prisión, establecido como 30 anos, senón sobre o total da condena. Nacía nese intre a chamada doutrina Parot. Iso supuxo que a maioría deses presos, aínda con reducción de condena por diversos motivos, tivesen que pasar 30 anos entre reixas, é dicir, o tope. O 21 de outubro de 2013, a Gran Sala do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos de Estrasburgo votaba abaixo a decisión do Tribunal Supremo para os casos acontecidos antes do 2006. Segundo Estrasburgo, aplicar esa doutrina con carácter retroactivo atentaba contra os dereitos humanos dos presos afectados. Pero a partir dese día, os dereitos que se viron minguados foron os das vítimas de todos eses presos que empezaron a sair á rúa, facendo que o medo se apoderase da cidadanía. Nestes 6 meses, dende que se pronunciara o Tribunal de Estrasburgo, saíron terroristas, asasinos con múltiples condenas, violadores. Un dos principais problemas xorde cando entre eses presos atopamos algúns que non están preparados para sair á rúa, aos que estar no cárcere non lles valeu para reinserirse. Que facer en casos como o do violador do Estilete? Realmente son suficientes 30 anos? Deben sair de prisión persoas con risco de volver cometer delitos. Foi xusta a derrogación da doutrina Parot.